Hoxe podemos falar dunha certa moda na literatura europea na procura da natureza como refuxo espiritual. Pero é tamén unha visión moi antropocéntrica. Emprega a natureza como recurso humano para a contemplación estética. No meu caso, non foi así. Eu xa estaba dentro. Criei-me nunha casa sen libros e comecei a escribir sen ter referentes literarios escritos. Eu era a única nena da aldea e tiña moito tempo para min. Meu pai era analfabeto, pero tiña os grandes saberes, os saberes profundos do campo, e a miña nai tamén estaba dotada dunha sensibilidade extraordinaria. Eu marchaba polas tardes para a fonte da aldea e púñame a escribir. Como non tiña referentes literarios, escribía sobre a miña contorna inmediata e natural. Na literatura galega hai unha vanguarda incesante que vai na procura de dar voz á natureza. A natureza como libro, o libro como mundo. Temos esa tradición literaria que corresponde cun xeito de estar histórico do pobo galego. Xa no primeiro sermón, dirixido especificamente aos galegos, o Corretione Rusticorum de Martino de Dume, do século VI, o bispo pon énfase fronte a un panteísmo ambiental dos habitantes da antigua Gallaecia. Dilles, as pedras non falan, as árbores non falan, as fontes non falan. Coa perspectiva do tempo, sabemos que os que tiñan razón eran os destinatarios do sermón. As pedras falan, as fontes falan, as árbores falan. Na literatura galega hai esa vanguarda incesante, de conversa, de escoita da natureza. Nos cancioneiros medievais galego-portugueses, na Idade Media, o poeta quen lle dirixe as preguntas é a natureza. Martín Codas pregúntalle ao mar polo seu amado: ondas de mar de Vigo, se vistes, meu amigo, ondas do mar levado, se vistes, meu amado. E no resurdimento romántico no XIX retómase esa conversa, resurde de novo, de xeito espléndido con Rosalía de Castro. Pero tamén o poema de Pondal os Pinos, que vai ser a letra do himno galego, é unha sucesión de preguntas. A quen interpela é a natureza, é un himno insólito, que din os rumorosos na costa verdescente. Repítese e retómase a conversa no século XIX, con Manuel Antonio, con Luis Amado Carballo. Por eles fala a natureza. E despois da guerra, baixo o franquismo, tamén a natureza é o espazo da liberdade. Sempre está ese ciclo que lembra o triste da vida, da morte, da vida. O Xeo Novaneira di: chove para que eu soñe. E Luís Pimentel, cando sente a liberdade, di: moveuse o silencio, dio no bosque. Un labrego non tiña no seu vocabulario a palabra paisaxe. Meu pai falaba da terra, dun leiro, dun campazo. Era a terminoloxía concreta do uso agrario das distintas parcelas. Para os labregos, o agro non era un espazo de contemplación, senón un espazo de traballo ou de labor. Pero iso non quere dicir que non fosen sensibles á beleza. Era unha mirada práctica. A miña poesía ten que ver cunha mirada total, que non responde ás concepcións binarias sobre as que está asentada a nosa cultura occidental. É unha mirada reintegradora do cosmos. Na miña poesía conflúen dous mundos, o das mal chamadas alta e baixa cultura, esa baixa cultura que vivín de pequena e a alta cultura da universidade. Moitas veces pregúntanme como é que no medio dun poema sobre vacas aparece Derek Walcott. E eu non atopo contradición entre os dous mundos. A Costa da Morte é o meu punto cero. Gústame a idea dun pobo que habita o borde do cantil, un pobo do acantilado.
Todos vivimos no que algunha xente chama a primeira liña de risco. Estamos na beira. Somos unha constelación da beira, das marxes. O excéntrico é o centro da literatura. O excéntrico é o centro do corazón perdido, órfao, náufrago das cousas. E a literatura pode ser, neste tempo de extinción, un xeito de desextinción. No Nunca Máis tocoume escribir unha parte importante dos manifestos, pero sabendo que era un intermediario. Había unha excitación cívica e das conciencias, e a parte das razóns obxectivas da movilización, non hai moitos casos a nivel mundial no que se dese un movimento semellante de solidariedade por un motivo ambientalista e que tivo unha dimensión local e universal. Como ocorre na literatura, na que o universal sería o local sen paredes. Todas estas mudanzas e transformacións levaránnos a outro mundo rural, diferente ao que nos vivimos. E se cadra, tamén este proceso de transformación do rural prodúcese con retraso respecto a outras zonas de Europa, pero acabarase producindo porque a superestrutura non lle interesa unha cultura que tende á autarquía e a independencia económica. Para lermos a paisaxe, compre aprender un alfabeto emocional que non se ensina nas escolas. O corpo non deixa de ser un animal máis. O feito da integración do corpo co resto da materia implica a anulación da xerarquía entre as distintas especies do vivinte. A literatura ten que ser sentipensante, sensorial. A identificación máis profunda que pode haber coa ecoloxía é que a linguaxe e as palabras forman parte da natureza. Son seres vivos. E a literatura pode ser un xeito de desextinción, sí, sobre todo pensando na ollada, no espazo da perda. A literatura pode sandar, pode recompor, porque a literatura responde a un medo, que é o máis humano dos medos. O medo ao abandono. Hoxe podemos trasladar ese medo ao abandono da natureza. É a natureza que berra polo abandono. Creo que se invertiu o medo. Antes, o bosque era o lugar do misterio e do medo, mas agora é o lugar do refuxio. Creo que a verdadeira musa da literatura é a conciencia. Diría máis, o ser humano é a natureza tomando conciencia de si mesma.